Letras galegas 2017, dedicadas a Carlos Casares. Este bosque encantado, que tanto lle gusta a Toribio. A ver se encontrades. Carlos Casares publicou no 1991 a serie Os Toribios, formada por 5 libros e recibe o premio literario Ángel Folio. O noso traballo consistiu en facer estes contos de Toribio en banda deseñada. Nós fixemos as ilustracións do libro e nel vamos a presentar vos os personaxes que participan na colección. Este é Toribio. Este é Toribio e gustalle facer invento. Esta é a amiga de Toribio, inventora de efecto retardado. Esta é a súa nai. Chámase Casilda, é profesora de música. El é seu pai, de Toribio, chámase Paulino e non lle gustan os seus inventos. Toribio teñe moitos obxectos especiais. O lápiz das cousas imposibles leva no peto. Este é o seu cuarto, onde fai e garda os seus inventos. O lingu colócase na cabeza disimulado por unha gorra, unha viseira. Con el Toribio pode falar en calquera lingua. O lápiz ladrón do profesor Smith pode roubar calquera cousa do mundo só con pintada. O lápiz das cousas imposibles serve para pintar todo menos a goma de borrar disparates. A goma de borrar da que falamos antes é a única goma que pode impedir as canalladas do profesor Smith. El é o profesor Smith. Co seu lápiz ladrón pode roubar calquera cousa do mundo só con pintada. Este é o profesor Pardal de Lisboa. El é o profesor Papafigovich de Moscova. Nós ilustramos o libro de Toribio contra o profesor Smith. Debuxamos as imaxes e foi moi divertido. Ademais, escribimos o que dicían os personaxes en banda deseñada. O conto trata de Toribio intentando terminar cas canalladas do profesor Smith. Nós fixemos o conto Toribio, contador de contos, fixemos os debuxos e pasamos a banda deseñada. O contador de contos con efecto retardado consiste nun tubo que rodea a Terra. Ten por lo menos 40.000 km. Moitos nenos do mundo poden conectarse con el. O profesor Smith ten un micrófono para cambiar os contos dos nenos. Todos os nenos do mundo choraban porque non tiñan os seus contos. O profesor Pardal chamou a Sara de Toribio para aplicar o seu avergoñador público de Trasone. Ao profesor Smith saíronlle unhas orellas de burro, e por cada orella de burro saíronlle unha cerdeira. Os últimos nenos que deixaron de chorar foron os de Cangas. No hemos acabado. Son 5 por mes. Nós diseñamos o conto de Toribio, ten unha idea e fixemos un cómic. Unha vez Toribio iba camiño a Coruña e mentres estaba nun atasco inventou o adiantador lineal de seguridade. O profesor Smith estrepou os planos co seu invento o espías un perfurador e logo non sabía como arranxalos. Entón, envioulos ao profesor Pardal que se arranxou e así quedou inventado o adiantador lineal de seguridade. Nós ilustramos o libro Toribio Revolución ao Tráfico. Quedaron unos dibuxos moi bonitos e os fixemos en banda deseñada. Toribio recibiu a maqueta do profesor Pardal. Era o adiantador lineal de seguridade. Este invento serve para cando estades en caravana, saca un arrambre extensible do trail e podedes adiantar por enriba dela. O profesor Smith amolouno e Toribio chamou a Moscova para pedir consello. Toribio tiña que aumentar de tamaño ao profesor Smith e utilizou o aumentador corporal ilimitado. Toribio humillou ao profe Smith co aumentador de orellas